Aló, canto tempo levas aquí? Eu sempre ando por aquí. Sí. Traballo na Coruña e veño pa aquí. Se non Pois eu podo, non veño, tamén son da pero... Coruña, o mellor son os veciños e todo e non sabemos. Eu tamén. Hola, Rosa. Hola. Ei, boas. Que? Tomándovos un descanso? Sí. Home, habrá que comer algo. E que vai un calor que non vexas. Xa, bueno, polo que vin, pouco hai feito, así que o traballo moito non vos apretou. O primeiro día xa sabes como botando eras. a man, Estivemos ali preparando madeira, bueno, facía falta descansar un pouco. Nós traballamos, Sí. Sería o único. Eu tamén, Bueno, limpaches algo por aquí. Eu sustituí en Ales. Mañá, cando veña Ales, que se poña na carpintería, eu irei con Adrián a axudarlle, pero mentre... Toma algo, que ves moi cabreada. Vente, que fai moita calor. No, gracias, de verdad, pero é que viña pensando que iba a haber máis cousas, a verdad. Nada, que a Rosa non hai maneira con ela, non quere tomar nada, moito se resiste esa muller. O tillao podía leválo cunha escoba, pero, total, para lavalo despois ca máquina, mentres non Xa, veña. bueno, estamos nunhas datas complicadas, pola tarde non nos servían a maquinaria, hai que esperar a mañán. Pero bueno, sempre hai cousas que facer, axudarlle a Laira, a limpar, eu que sei, hai... Sí, descargamos o camión, a furgoneta, e temos madeira ali tamén. o taller montado, e bueno. O único que falta é a maquinaria, pero esta Rosa non se entera nada. O que quero decir é que esta obra é pequena. Pilar, agradezco a túa amabilidade, que nos queiras tratar ben. Pois toma algo, Rosa. Pero Xa non- que estás tan encantada, toma algo aquí con nós. Pero non é cuestión de que eu tome ou non tome, é cuestión de que me gustaría ver isto un pouco máis arranxado. É que non o tomedes tanto a coña. A ver, eu creo que tamén te debías relaxarte un pouco e comer aquí algo con nós, que hoxe, a ver, é o primeiro día, ben sabes como é. Era mellor que tomar algo e se calmara un pouco. Mira, eu non hai quen vos entende, o único que sei que como alguén me chame a medio da semana dicíndome é que imos mal, é que trae alguén, é que me fai falta non sei que, entón aí a ver quen come os nachos. Rosa sempre anda moi apurada, pero se non manda a maquinaria, que quere que fagamos? Pero, Rosiña, toma algo. Un pouco de millo, ainda que non sean... Pois mira, xa casi terei que tomalo para que non Claro. mo... A ver, ai, mira, de México, esa que é a torta de aquí. No, daqui típica de Guitiriz, a torta de maíz. Casi prefiero a torta, mira. Molla un pouco, un guacamole. No, o guacamole Non para se vos. molla, Non quiso nin tomar un pincho. Pero ao final, bueno, por cortesía, pois, como Pili insistiu, pois, aceptou. Mañán ven a maquinaria, puñedevos a tope co tema de limpar e de pintar. Carlos, ti xa tes claro o tema da pérgola, víchelo ben aquí, non? O que Sí, falamos. sí. Bueno, pois mañán a tope con eso, ven Ales a chasuda e ti litos con Adrián. Mañá, cando chega a maquinaria, como dice Rosa que chega mañá, pois xa nos poñeremos a andar, que nós unha vez chegue, non paramos. Como a torta, que ainda non a comiches. Está boa. Tacho ben boa. Bueno, xa me valiu a pena o viaxe a Guitiriz pola torta.